Varias obras de pavimentación continúan mellorando diferentes parroquias e camiños rurais do municipio de Noia. O seu recedor salientou que próximamente se levarán a cabo unha nova mellora na Rúa República Argentina, así como a eliminación de puntos de vertidos en Ponte Nafonso e en Río do Porto. A localidade de noiesa segue contando con numerosos traballos de mellora tanto en núcleos de diferentes parroquias como en camiños rurais das mesmas. Algúnha destas actuacións foron postas en valor por o seu alcalde, Santiago Freire, destacou as que se levaron a cabo entre Argalo e Becollo, que contou coa pavimentación do seu camiño. Do mesmo xeito falou de traballos deste tipo en Santa María de Ró. En total, os traballos de pavimentación nas distintas zonas do municipio superan os 100.000 euros. Estánse levando a cabo e rematando dúas actuacións en camiños rurais e financiados por parte da Consellería de Medio Rural en colaboración co Concello de Noia, que son a mellora do treito que conecta eh, o núcleo de Argalo con Beiro e Becollo e supón a mellora da pavimentación, da capa de rodadura en aglomerado, tamén ca eh, construción de dunhas cunetas revestidas en formigón laterais para mellorar eh, o tránsito nesa vía e ao mesmo tempo mellorar tamén as conducións de, de aguas pluviais e eh, para evitar danos eh, no firme da mesma. E, paralelamente, levánose a cabo tamén unha serie de actuacións que veñen de rematar fai unhas semanas na parroquia de Santa María de Ró, concretamente eh, a conexión do núcleo de Vila Verde con, eh, con lugar de paradela e tamén eh, ca estrada principal na parroquia de Santa María de Ró. Tamén unha pavimentación en aglomerado, eh, da, das cunetas, reposición de determinados e ampliación en de determinados puntos eh, de dese trazado. As obras de saneamento son outro tipo de traballos que se desenvolven no Concello, como a nova depuradora en Pontenafonso, cun orzamento superior aos 80.000 euros, que ten como principal objetivo rematar cun punto de vertido incontrolado de gran demanda pola veciñanza e que se une a unha serie de accións complementarias. Similares a actuación se levan a cabo na zona do río do Porto pertencente á parroquia da Barquiña se vai a iniciar en breve a licitación da instalación dunha nova depuradora en Ponte Nafonso, que supón un investimento de en torno aos 80.000 euros, un investimento que vai a permitir mellorar un punto de vertido incontrolado, mellorar melhor, as condicións da calidade das aguas residuais nesa zona e dar eh, un servicio máis satisfactorio aos veciños nesa mesma zona, xa se levaron a cabo unha serie de actuacións complementarias de instalación de canalizacións e de mellora tamén eh, de ampliación de, nos marxes do, do vial para, eh, con esta actuación de implantación da depuradora, pues, pois, completar e dar un, un servicio axeitado e, sobre todo, corregir un punto de, de vertido ou igual que se vai a facer con outro proxeto no que se está traballando na zona de Río do Porto para eh, in, in, na zona de Barro para corregir determinados problemas que viñamos eh, atopando que dan problemas no funcionamento da depuradora e tamén eh, determinados eh, casos de, de vertido en contra lado. Por último, o rexedor fixo referencia ás obras que se van desempeñar na Rúa República Argentina en San Lázaro. A intención por parte do Executivo é mellorar, ademais da pavimentación, a capa de rodadura, a accesibilidade, a sinalización ou mesmo o estacionamento. A Xunta de Galicia ven de licitar unha actuación a través da Consellería de Medio Ambiente co confinanciamento por parte do, do Concello de Noia, un investimento de máis de 90.000 euros que vai a suponer a mellora e pavimentación da Avenida República Argentina eh, arrancando dende den a Glorieta eh, de San Lázaro, vai a permitir a pavimentación dese, dese vial ata, ata o remate do mesmo, fundamentalmente con, con un doble objetivo, mellorar a capa de rodadura que está dañada, pero tamén e mellorar as condicións de estacionamento, señalización, pintado, mellorar tamén determinados problemas de accesibilidade nesa, nesa rúa e tamén dotación de mobiliario urbano para mellorar o aspecto visual da mesma.